Para a defensa da iniciativa ten a palabra o señor Balseiro. Gracias, señor presidente, señoras diputadas, señores diputados, señorías. Nas últimas semanas veñen de sucederse novas moi negativas relacionadas co mercado laboral na Mariña luguesa. Novas sobre peches e despedimentos que afectan a máis de un centenar de traballadores con residencia na súa maioría nos concellos de Mondoñedo e de Lourenzán, e o expediente de regulación de emprego promovido por unha importante empresa do sector da fabricación de móveis, neste caso Móveis Hermida, que argumenta a falta de carga de traballo na factoría para reducir 75 empregos dos 90 que era a proposta inicial, temos que engadir agora o anunciado de cese total da actividade dunha fábrica de aglomerados, en este caso aglomerados Sécar, do Grupo Finsa, que poderá deixar sin emprego tras o preche aos seus 62 traballadores. Este diputado que fala e o Grupo Parlamentario Popular é o primeiro preocupado pola difícil situación que afecta aos traballadores de ambas empresas, pero, sobre todo, isto nos preocupa pola trascendencia social desta crisis empresarial, polo drama humano que implican estes despedimentos, o que para moitos é un número máis, pero que para nós o vemos dun xeito diferente, e moi particularmente quen lles está a falar, que fala de todos estes traballadores que teñen para min un rostro coñecido, que son veciñas e veciños meus e que son familias que residen na mesma comarca na que resido eu. Por iso que ninguén ten que explicarnos, polo tanto, o drama que implica esta situación. A crisis económica e financiera global está a ter unha manifestación doméstica tamén na Mariña lucense, un duro castigo que está a sufrir un gran número de familias desta comarca. Todas elas están a pasar por unha situación difícil, marcada pola anguria e marcada pola incerteza sobre o futuro laboral e sobre as posibilidades de recuperar o traballo nun contexto xeral no conxunto de España caracterizado pola depresión do emprego, e estamos, e é certo, ante a cifra máis dramática que define a nosa situación económica e a nosa situación social, a do importante número de persoas sin emprego ou que perderon nos últimos anos o seu posto de traballo. E ante esta realidade, o Grupo Parlamentario Popular quere ser o primeiro en poñer solucións sobre a mesa. E tamén é certo que hoxe esperamos que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego teñan a responsabilidade de sumarse a este apoio. Porque é certo que a loita contra o desemprego é un reto que trascende dos gobernos, das administracións públicas e dos partidos políticos de turno. A loita contra o paro é a primeira prioridade nacional e é o primeiro obxectivo dos distintos gobernos. E é certo que nos últimos anos perdéronse millóns de empregos destruídos en España. E é certo que máis de 250.000 empresas pecháronse nos últimos 2 anos. Datos dos que a Mariña lucense, aínda que con certo atraso respecto do resto do país, non pode ser allea a esta situación. E agora xa non é o momento de analizar estadísticas ou de valorar os problemas. As estadísticas conocémolas, os problemas tamén os conocemos porque están aí, e creo que en eso, créanme de verdade, señorías, creo que nos problemas e nas estadísticas hasta podemos dicir que coincidimos todos. Os síntomas conocémolos e coincidimos todos. Coincidimos todos ca seriedade, sin a demagoxia. E eu creo que é o momento, en este momento, como conocemos o problema e como conocemos as estadísticas, o momento chega e creemos, ademais, que é o momento de poñer solucións encima da mesa e de dar un tratamento preciso a esta problemática que estamos a plantealo aquí. E se é posible
desde o Grupo Parlamentario Popular, querémolo facer unitariamente. Querémolo facer desde a unidade das tres forzas políticas que compoñen o arco parlamentario. Pois o que a sociedade, créame de verdade, nos está a reclamar aos partidos políticos en esta comarca é solucións a este problema. É unir esforzos e deixar a demagoxia a un lado. E é procurar medidas de amparo para estes traballadores afectados. É certo que o combate a esta situación obriga a unir esforzos entre distintas administracións de distinto tipo, pode ser autonómicas, locais, provinciais, estatais, entre os axentes sociais e tamén, como non, entre os axentes empresariais. E por aí, créame de verdade que é por onde vai a nosa proposta. A nosa proposta, que traemos hoxe aquí, é de unir esforzos co obxectivo de impulsar decisións e mecanismos dirixidos á recuperación productiva e á creación de novas oportunidades laborais na comarca que estamos a falar. O que poderíamos definir como a petición dun plan de emprego e de desenvolvemento industrial e de impulsar en cooperación cas distintas administracións todas aquelas iniciativas destinadas a formar, orientar e insertar profesionalmente as persoas afectadas polos procesos de regulación de emprego. En definitiva, a reforzar nesta comarca as políticas activas de emprego que xa está en marcha, políticas dirixidas á mellora de empregabilidade dos traballadores en paro. Por iso, créame de verdade que nós queremos deixar de xerar falsas esperanzas e queremos ser realistas con esta situación que estamos a vivir. E, sin lugar a dúbidas, só é posible mudar esta realidade desde un cambio sustancial das políticas aplicadas ata o momento no conxunto de España. Políticas que levaron a este país a pasar de liderar as estadísticas europeas en creación de emprego a ser o país que maiores postos de traballo destruye. E mire, a pasada fin de semana, a cidade de Mondoñedo salía á rúa reclamando solucións. E, de algún xeito, esta iniciativa quere dar resposta a esa petición. E entre as pancartas que portaban os veciños e traballadores había unha que, créame, que me chamou a atención dun xeito especial. Dicía, unidade e emprego, dicía a pancarta. Dúas palabras as que temos que saber, creo que dar resposta hoxe. Esta é a oferta, ademais, que fai no día de hoxe o Grupo Parlamentario Popular, que é ser capaces de dar resposta a aqueles que demandan unidade das forzas políticas en defensa da nosa comarca, en defensa do emprego, en defensa, en definitiva, do futuro e dos traballadores que o están a sufrir. E por iso, desde o Grupo Parlamentario Popular e desde este diputado, propoñemos un acordo que é o Parlamento insta ao Goberno galego a poñer en marcha as decisións e mecanismos dirixidos á recuperación productiva e á creación de novas oportunidades laborais na comarca da Mariña Lucense Central e, nomeadamente, nos concellos de Mondoñedo e Lorenzana. É certo que desde que se meteu esta iniciativa no Parlamento de Galicia, que se rexistrou o 7 de 12 de 2011 e se asentou con data do 9 do 12 de 2011, houbo novas con este sentido. É certo que o Concello de Mondoñedo, a súa corporación, tamén aprobou unha iniciativa por unanimidade, rexistrada o Bernes 10 de 12 de 2011 e aprobada en pleno do Concello por unanimidade das tres forzas políticas, Bloque Nacionalista Galego, que é quen goberna en coalición co Partido Socialista o Concello de Mondoñedo, e tamén apoiada polo grupo maioritario e o grupo que maior apoio tuvo, que en este caso foi o Grupo Popular, o xoves 15 do 12 de 2011. E o Concello de Mondoñedo viña a pedir, se me permita, señora presidenta, e termino, viña a pedir, en este caso, 3 puntos. Dicía, o primeiro punto, instar ao Grupo Empresarial Finsa a
a reconsiderar a súa decisión de pechar a factoría Écar e estudiar posibles alternativas para garantir a súa continuidade e a dos postos de traballo. O segundo punto era instar as administracións competentes a establecer negociacións co grupo empresarial Finsa co obxectivo de evitar o peche da fábrica Écar en Mondoñedo e garantir os seus postos de traballo. E o terceiro punto é instar as administracións competentes, aquí fai unha referencia a unha serie de administracións, Xunta de Galicia, Diputación, Estado, a formular un plano de desenvolvemento industrial co apoio público para contribuir á dinamización económica da comarca e, nomeadamente, dos concellos de Mondoñedo e Lourenzá. O cuarto punto é dar traslado destes acordos aos grupos políticos con representación nas distintas cámaras e nas distintas institucións. Como este acordo é tomado por unanimidade das tres forzas políticas no Concello de Mondoñedo, que me consta que foi tomado e consensuado cos comités de empresa de Ermida, co comité de empresa de Écar, cos traballadores de Ermida e cos traballadores de Écar, que o apoia o Concello a Corporación de Mondoñedo, que son quen están a vivir en primeiro plano esta situación, o Grupo Parlamentario Popular non ten ningún problema en chegar a un acordo no día de hoxe no Parlamento de Galicia que as distintas forzas políticas que son as mesmas e coinciden as mesmas que no Concello de Mondoñedo retiraron o noso acordo e manter o acordo que tomou o Concello de Mondoñedo, que é moi similar, neste caso, o punto 3 é prácticamente o acordo que tamén trae o Grupo Popular hoxe aquí. Pero, termino, señora presidenta, debemos respetar a vontade dos representantes máis cercanos aos veciños no Concello, sin lugar a dudas, que é o Concello máis afectado, o Concello de Mondoñedo, os dous, de Lorenzana e de Mondoñedo, pero incluso o Concello máis afectado neste caso é o Concello de Mondoñedo, e debemos respetar os que os grupos municipales, tanto do Partido Socialista como do Bloque Nacionalista Galego, como do Partido Popular, tomaron e acordaron no Concello de Mondoñedo. Nada máis, esperando poder chegar a un consenso, esperando darlles as solucións que queren oír os veciños de Mondoñedo e Lorenzá e da comarca da Mariña Central hoxe desde o Parlamento de Galicia, que non é outra que a unidade das tres forzas políticas. Nada máis e moitas gracias, señora presidenta. Moitas gracias. Gracias, señor presidente. Agradezco a exposición feita polos portavoces tanto do Partido Socialista como do Bloque Nacionalista Galego. Agradezco o seu ton, pero si lles vou a dicir que eu non vou entrar na exposición que fixeron vostedes, falaron de 50.000 cousas, e eu veño hoxe aquí cun obxectivo claro, que é chegar a un consenso cunha problemática que temos na Mariña de Lugo e que, ademais, nos está demandando a sociedade. Eu non vou entrar hoxe aquí se a Mariña de Lugo recibeu máis investimentos ou recibeu menos. Xa sabemos que recibeu máis. Xa se debatirá en outro momento. Non vou entrar hoxe aquí se Porto de Celeiro necesita non sei cantas infraestructuras, se os cascos antigos da Mariña de Lugo necesita non sei cantas cousas. Non vou entrar hoxe aquí neso, créeme de verdade. Vostede, como diputado, está facultado, cando queira, a traer ese debate ao Parlamento, a presentar esas iniciativas no Parlamento, e nosotros nos posicionaremos en ese sentido. E hoxe veño aquí con un obxectivo claro que é, se é posible, consensuar entre as tres forzas políticas un acordo que favorezca a unha xente que en este momento está pasando mal. E dito isto, si hai que aclarar unha cousa. Créame que non se trata, eu non veño xe aquí de tratar que partido ou que goberno ten máis culpa a esta situación. Porque eso acaban de dicir fai pouco tempo os españoles, e entre eles tamén os galegos, e tamén os mariñáns, e dixeronlo claramente. Por lo cual, ese é un tema que xa está xulgado. Non se trata de buscar ahora aquí quen é o campeón en destrucción de emprego ou en aprobación de eres. Tamén o conoce. Non se trata. O único que trata o Partido Popular hoxe aquí é en buscar solucións. Iso é o único que van facer o Partido Popular hoxe aquí. Buscar solucións. E buscar solucións para estes traballadores. E creemos que podemos buscar solucións a través desta iniciativa, e por eso a traemos aquí. E mire, señor Vieito, créame, sin ninguna agritude e con todos os respetos que me requiere en esta Cámara. Creo que vostede en este tema está desinformado.
E vou dicir por qué. Vostede fálame que se tomou, entendinlle que vostede está de acordo co acordo do Concello de Mondoñedo, porque dice que unha cousa moi similar se aprobou ayer na Diputación de Lugo, polo cual entendo que vostede está de acordo co acordo que se tomou no Concello de Mondoñedo, que ademais recórdolle que o Concello de Mondoñedo está rexido por un alcalde do seu partido. Vale? Pero vou non informar, porque quen lle fala estaba na Diputación de Lugo, estaba en ese pleno. E o que propuxo o Partido Popular era unha emenda ao acordo que se tomou na Diputación de Lugo, dicindo que se mantuvera o acordo que se tuvo no Concello de Mondoñedo. E neste caso, os autores da iniciativa, que era o Bloque Nacionalista Galego, non o aceptou. Pero vostede está desinformado por varias cousas, porque dixo cousas graves vostede aquí. Dixo que o ERE de Écar había presentado un recurso de alzada. Dixo vostede que o ERE de Écar non tiña un plan de acompañamento. Pero é que Écar non ten ningún ERE presentado, señor Piétez. Écar, ao día de hoxe, non ten ningún ERE presentado. Por eso entendo que quen lle pasou a vostede esa documentación, e vostede entendo que controla menos esa situación, non por nada, nin por menos especial a vostede, senón que o señor Rego é da comarca e quen lle fala é da comarca, Écar non ten presentado ao día de hoxe ningún ERE. Non está presentado. Non está presentado ningún ERE de Écar ao día de hoxe. Si é certo que Écar dixo que estaba en condicións e que iba a cerrar esa planta e que iba... pero non ten presentado ningún Écar. Pero vostede preguntábame a min que fixen co cinturón de Alcoa. Efectivamente, o cinturón de Alcoa é un cinturón supramunicipal donde contempla unha parte no Concello de Xove e outra parte no Concello ao cual fixo vostede que era cargo público e no Concello de Cervo. Pois mire, eu fixen tanto e dixo vostede e sacou aí uns titulares que eu lle agradezco, créame de verdade que lle agradezco, pero créame de verdade que na Mariña de Lugo, se o están escoitando a vostedes, van a estar neste momento dudosos. Sabe o que fixeron vostedes co cinturón de Alcoa? O cinturón de Alcoa parte dun goberno presidido por Manuel Farga no ano 2004, que deixa o cinturón de Alcoa Cervo-Xove, o de Porto do Son e non sei outro máis a través de un plan de solo industrial de Galicia, e vostedes chegan ao goberno e o único que fan vostedes é anular o cinturón de Alcoa. E díceme que fixo? Que fixen eu? Non, dice, sí, o libro aguanta todo. Pero vou explicar, e ademais está reflexado neste Parlamento. E saben o que fixen eu? Pois traer unha iniciativa tan pronto, volvo o Partido Popular con Alberto Núñez Feijóo a este Parlamento, aprobala e volver a contemplar dentro das previsións do goberno o cinturón de Alcoa. Por iso lle digo, señor Viéitez, que non se pode facer demagoxia con estes temas. Pero créame, termino, señor presidente, o señor Rego non lle vou a dicir nada, falou aquí de moitas máis cousas, ele e eu compartimos moitas debates en este Parlamento, debatimos sobre todas esas iniciativas e podemos seguir debatindo. Eu veño xe aquí cunha oferta concreta. Veño coa oferta de poder chegar a un acordo entre as tres forzas políticas que é xustamente o que nos están demandando os veciños da Mariña, é xustamente un acordo que nos pode valer de base, que está tomado no Concello de Mondoñedo e que está apoiado polas tres forzas políticas. Por lo cual, señor presidente, se nos dá un minuto para poder transaccionar, se hai